Benvidos a Todo Mal, o programa que para todo o ano, menos en agosto. Cabeceira. Todo mal, vai minha vida, polo caralho arriba. Pois coitada do sonorme falar de paridas. Todo mal, não para de chover em Galícia. Todo mal, quero me matar. Que non che gustou a frase de entrada? Mataste. Coña, quero dicir, sempre dicimos cousas así que son raras, non? Cando empezamos o programa. Pois que hai máis raro que unhas personas que non traballan durante todo o ano, e en agosto sí, que é cando para todo o mundo. Non ten sentido de ninguna clase. A non ser que teñas un chiringuito. Bueno, un chiringuito de cales. Desde tomar mojitos. Ai, que me dera, o soño da miña vida. Bueno, que tal? Como estás? Eu estou bien, moi sudado. Sudado? Sabes cando falan da operación bikini? Sí. Que digan, hai que fazer a operación bikini para o verán. Sí. Eu pensei que era para fardar na playa. Sí. É para non graxear. E eu non fixe unha operación bikini. E agora a barriga dame moito calor. Iso dame a espalda, iso dame a barriga. E eu teño un pliaje da barriga ca cintura que se me pon todo rojo e salen granitos co sudor. Ostras, eres como un bebé, tes a piel atópica. Claro. Entón, para iso é a tableta. Eu pensei que era para ligar. Para ligar. Eu dicía, para que me dixan que non, prefiero comer churrasco. E resulta que era para os veráns así duros. Para non sudar como a un coche. Claro, por eso os colombianos están todos delgados. Para non sudar. Para non sudar. Os caribeños, claro, por eso teñen ese corpo caribeño. Claro, por porque... eso chaman corpo caribeño. Ese que le cuasquis. Porque é para non sufrir o que, claro, xa. Claro. Solo que como efecto secundario, bueno, ligas máis polo que sea. Desarrollei unha teoría cos cuerpos esculturales. Ahora mismo, con ese sorbo de cerveza, porque sí. Vexo, porque non vexo que traes nada anotado, nin que estés mirando en plan, ai, que teño aquí preparado, non. Bebeches cerveza e dixeches, teño desarrollada unha teoría. Que teño unha gafa en meta. Tes unhas? Gafa en meta. É que non che escoito, son sordas. Gafa en meta! Unhas gafas meta. Ahora hai unhas gafas. Meta. Meta que? Non sei. Meta? Que pós música, escoitas chamadas. Tudo que empeza por meta sona a... A droga. Por qué? Non sei. Ao contrario, a metadona é o que che dan para que non te drogues. Ai, pois a min pensei que era para o outro. Que pouca cultura de droga tes. Bueno, unhas gafas meta. Sí, eu vou lendo aquí todo, xa me teño un equipo de guionistas. Sí, no teu cerebro, esos son voces e é outra cousa, é outra movida eso. E vanme escribindo todo aquí. Un equipo de guionistas. Eu vou lendo así. Preparademe un insulto para Carla. Como está o futuro, Eu pensei que aí... Esos labios peor operados de Telecinco. Estos guionistas son uns cabróns, Eu pensei que a inteligencia artificial nos iba a salvar de outras cousas, non que nos iba a estar dicindo que temos que falar. No, o que che digo que tens que falar é Twitter. A gafas meta son un invento buenísimo. A ver, como é? Eu non vin iso. Pídeme o que queiras, busco chingo. Pero que é unha gafa meta? Que é? Son unhas gafas inteligentes que están conectadas a internet. A internet? A internet, a todo internet. internet. Teño mellor wifi que o endodro. Sí, podes facer o que queiras e as gafas van solas. Van solas? Pregúntalle cousas, colles o teléfono, son espectaculares. Graban vídeo. Grava a Carla. É para que quero gravar. Corta. Pero escoita, para que quero ter unhas gafas que graven aos demais e que non me graven a mí? Pero vas a un espello e gravaste a ti. Pero parece un pouco absurdo. Eu para que quero gravarvos aos demais? Eu quero me gravar a min, coño. Claro. Sabes que o móvil ten unha cámara que non é de selfie, verdad? Ai, por eso teño tan pouca calidad. Claro. Bueno, pois... Non me vas deixar decir a miña teoría polo que vexo. Ai, é verdade, eu xa pensei, bueno, vai dando mentre bebo un sorbito de cerveza. Caribe Mix Edition 3. 3, recordemos que fixemos un, depois fixemos 2 e medio... No, bueno, fixemos 1 e medio, en verdad. Non, nós fixemos 2. Fixemos 2, que pasa que se fodeu o programa... Que se pasou? Quedamos sin batería ou algo así. Hai que ser monas. A mitad do programa po carallo. Sempre, levamos 3 anos e sempre nos pasan caralladas. E sempre se jode cando estou falando eu. Nunca aprendemos. Curiosidade. Nunca se jode cando estou falando ti. Cando estou falando eu, traga atrás. Por lo que sea.
Bueno, a ver que nos pasa hoxe. Bueno, desarrolla a túa teoría. Que os cuerpos esculturales, é que fun á praia e vin cuerpos esculturales. Sí, a que por aí fostes, Dios mío. A un ano grave. Hostia, E había claro, están aí os culturales. E aí había cuerpos esculturales que vin unha cousa nunhas praias do Grove que flipa. Xente na praia en camisa. En camisa. A xente, eu xa ver xente en camisa sin que se case ninguén xa me parece unha cousa absurda. As tipo que foches ao Grove que ven xente de fora e ben preparada para ir á praia, non é como aquí En que camisa. vas a Tanxila e xa vai a xente espida no autobús para ir para a praia. Pero como Non, a vas xente vai ben vestida. Vas ir en camisa á praia. Para ir preparado por si acaso. Por si acaso que? Por si acaso... No. A Tes praia... que tomar uns tequilas. Por no. si acaso despois vas a un concerto. Por si acaso despois vas cear cun alguén importante. É un por si acaso, por eso os de fora están mellor que nós, porque van preparados para a vida. Pero vamos a ver, na praia era un sitio no que se podía dar asco. Quen dixo eso? Rueda. Mandou puxo unha zaga. Vamos, no, a ver, esto, a ver se me estou perdendo algo. Ti unha camiseta así que non puñerías no día a día, pa praia. Sí, un bueno. vestido así, que miña nai decía, é un pouco feo para ir á praia. Miña nai decía Vai a eso. praia vale. Este bolso non vale para andar pola tal, pero para levar as toallas da praia. É verdad. Non, á praia podías levar toda a porquería. É verdad. E ir feito un entroido. Por eso ibas con neno sempre. Claro, porque é unha feito A porquería toda. Ti tes un bañador, eu que sei, azul, marino e unha que non combina, non sei que colores Que non combina, non contra. É que como non sei os que combinan, por tampouco sei os que non combinan, eso, claro. Pois Por un eso pantalón, vas hoxe así vestido. un pantalón negro e unha camiseta azul marino, que non se poden levar eso, supuestamente. Ou rosa e vermello. Bueno, eso xa estás perdido na moda porque ahora sí que se pode, pero bueno, Porque non se pode. Sería outra discusión. Non me movades as 4 cousas que sei. E tú, pero para a praia, ibas aí, hai uns tenis aí tal, unhas chanclas que non van co outro tal, ibas á praia, a lo loco, a praia podías ir a lo loco, ahora tamén hai que ir ben vestido á praia. Home, que na praia onde mellor hai que ir vestido agora. É que perdidiño estás no mundo, macho. Ti non sales da casa, hai que salir de Twitter. Non teño Twitter, desinstalei. Desinstaláchelo. Toda a xente que está en Twitter é estúpida. É outra teoría, pero é que si me sacas temas eu vou sacando teorías. Pois hai que salir de internet. Ahora, un sitio molongi, o sitio ao que vas ca roupa nova. De feito, a roupa máis cara que hai é a roupa que diste. Este vestido é bonito para ir á praia. Que ora, este ano lavan uns vestidos que son espectaculares. Que se puxeron de moda polo visto debe de ser a Isla de las Tentaciones, porque eu antes non había ningún sitio. Son de crochet. Entonces, son vestidos... Crochet é un puñetazo. Ostras, Un crochet de derecha. non me fastidies. No, que é crochet? Non é? O Eu é o crochet crochet que significa. é unha forma de coser a lo gordo. Ganchillo. Pero parecido, bueno, sí. No, ganchillo, non me añades con A modernidade. ganchillo ainda máis gordo, como se fora unha corda, virábate. Ganchillo que dicen a callos. O sea, é un ganchillo así, gordísimo que mete calor e que incluso ás veces rasca. Bueno, E iso é para ir á é praia. como unha rede feito de cordas de batea que ten un montón de buratos, son vestidos así, que ti tes que levar o bikini por debaixo porque veseche todo. O sea, de vestido tampouco. Sin embargo, dache moitísima calor. Como é posible? Que? Acabo de decir, con ese vestido tens que levar o bikini por debaixo porque se cheve todo. Como con todos os vestidos, que hai que levar roupa interior, señorita. Pero hai uns que é máis imprescindible que outros. Todo o mundo foi sin roupa interior alguna vez en verán. Ao vir da praia, sobre todo, para non coller unha... En inverno tamén, se cagas por ti. Sí, pero en verán, ao mellor que non tes roupa interior e tes o bañador mollado e ti, voume arriesgar a unha cistitis, pois non, paso as seguintes 8 horas en pelotas. Ah, sí? Non pasou eso, só que o Mellor único. cistitis que hai da Nízar. No, peor cistitis. Peor cistitis que hai da Nízar. A me peor cistitis, xa. Aí non sei, A moral judía cristiana non sei que opinará disso. Non, a ver, sí, home, É pero mellor ter que a min cistitis. que me vexan o cubo no resto, pero a cistitis sufro eu. No. No, entón, Bueno, quero que dicir, se puxo de que moda que? é ese vestido que ten un montón de buratos e tens que levar bañador por debaixo porque che transparenta todo e veseche todo o corpo, sin embargo, meteche moitísima calor porque é unha tela gordísima, eu non sei con que inventaron eso. O sea que é un Entonces, bañador. valen xa mellor 60 euros esos vestidos. É un vestido Sí, que rasca, sí, que mete calor sí. e que tens que levar o bikini por debaixo. E que é carísimo.
voume comprar 10. Has de facer comercial deses vestidos, como hai os de Procis, que tal? Tens que facer dos vestidos eses, tío. Vestidos de cordas de batea, vou chamar. Pois sí. E que pasa con eses vestidos? Que é o que che dixo que son os que están de moda, son os máis caros e son os que usa a xente para ir á praia. Ahora se dio la vuelta a la tortilla. E a la vuelta nada. Se le dio la vuelta a la tortilla. Botaron os paxaros ás escopetas. Botaron os patas. Ahora a xente, a roupa molongui é para ir á praia. Se ti agora tens que gastar 70 euros nunha camisa para ir á praia. E as chanclas non valen as chanclas que comprabas nos Polón. Teñen que ser mínimo hawaianas. As hawaianas estas que antes valían un montón de cartos xa son cativas para ir á praia. Agora tens que ir ao mellor con crocs, que son feas como a puta peste, pero son caras. Bueno. As crocs son caras. Son incómodas. Ensúcianse por calquer cousa. Ai, si, fai así, tan cheos de polvo xa. Súdanche os pés, pero ter frío, que é unha cousa que me fascina. E estará dicindo a xente, estao dicindo por dicir. Mentira, compreinas, son a peor mierda que existe. Eu non que pude inventar esta porquería, non. Un tipo para ir aos barcos, lino eu. Sí. Que fixo é un tipo para poder ir ao barco. O meu irmán é imbécil. E comprei un barco. Bueno, regalou máis el. Por logo non comprei. Oxe, regalar unhas crocs que eso é o mejor que hai para todo, hasta valen para conducir. Valerán. Sí. Se a tua finalidade ter un accidente, valen para conducir espectacularmente, macho. Que recomende a DGT para o parque móvil, para movelo un pouco. Bueno, mejor ten máis crocs. Entonces, hai que vestirse de puta madre para ir á praia. Entonces, entre a camisa de 70 euros, o bañador, claro, terá que ser un bañador espectacular. Home non. Home non. Outros 60-70 euros. As chanclas, 60-70 euros. Sí. As gafas de sol, 300. 300. Home, se tes unhas metas desas que falaches ti. Que son para que se jodan co salitre. Claro. E depois haberá que levar unha xilla, Home, xa temos unha edad. un parasol, Sí. unha toalla. A toalla tamén terá que ser chiquiticri. Home, xa non valen estas toallas que había no 2000 dunha parexa morreando, acordaste desas toallas? No, pero gustaríame que toallas son Ai, Dios mío, ainda te trae pa aquí para adornar. Ainda teño un. Antes, nos 2000 había unhas toallas chulísimas que eran en blanco e negro. E soían ser, ao mellor, unha chica e un chico morreando. Unha silveta así dunha chavala. Non te lembras disso? Eu eso non Ai, o Dios vi. mío, só se levou aquí na feira en Padrola. Sí, na miña casa as toallas eran a de Fanta, sacara mondarizo unhas buenísimas, seguro que se acorda a xente, unhas azules grandes, moi gordas. A ver se as miñas viñeron de Portugal de feira. Pode ser, que son moi... Ou era a silueta de teus pais morreando e te moi alegremente. Que Bueno. miña nai berrábame que non usáramos as toallas da praia, que despois daba moi mal lavar, que enxan a lavadora. As toallas da praia que enxan a lavadora. Ela que quería que te deitaras na praia. Na area, hostia, que te curte, si parte hombre. Que sei, miña nai é un pouco así. Pois o caso, non me gusta esta técnica nova, a nova praia non me vai, podemos volver ao de antes. A ir á praia a descalza perros e agora comer un helado e mancharse e tal. Claro, non podrás comer helados con así ben A mí vestido. sí, pero teñen que ser artesanales, hechos handmade e de sabores arriesgados. Xa non hai helados de chocolate e nata. Tampouco, eso tampouco está de moda. Ora, Joder. Eu que sei, xeado de mango, xeado De mango? de menta, Fixeron un xeado de mango da fregona. Que asco. fixeron xeado de todas as froitas cantas hai. Todas as froitas que a ti non che gustan, hai xeado deso. Ostra. Dixeron, a ver se lle botamos moito azúcar se sabe, se a xente o come. Pois tampouco. Hai xeado de granadina. Non sei. Porque ainda non sei o que é a granadina e xa seguro que Outro fixeron día xeado. vin que isto, como saben conquistarme? Xeado de albariño. Que porquería. Que porquería, por qué? Porque non vai ter alcohol. A ti que sabes? Porque sempre lle quitan a gracia a todo. A xente que che quero ofrecer unha cerveza sin alcohol. Está surgindo esta xente agora aquí en Galicia. Pois que desurjan. Que Estarán é vindo como, fora, pero porque... estamos sin alcohol, que está moi boa estar. Hostia, a mí que me importa, pero eso dame un vaso de auga que polo menos limpo as tripas. Xa é tibia con pouco limón, pero xa limpas todo, vaiche todo para fora.
Pero entonces ir á playa ahora é unha animalada, é todo gastar cartos e tal, xa non é como cando eu era rapaz, que era todo, vamos á praia, e que levo que sea, hasta levabas o gorro de palla de teu pai de ir á erva, daba igual, Era todo rejalado, era todo gafas de sol destas de plástico que che daban, que che queimaban as córneas, un gorro de palla, camiseta de publicidade, toalla de publicidade, un bañador de JB, e tirabas para a praia unhas chanclas, ou calcetíns e tenis se che tocaba conducir. Foron tempos. E agora a playa é un sitio chic. Sí. E hai que levar collares destes así tamén? Opcional. Bueno, os collares son máis ben opcionais. Escolte que está volvendo un pouco o que vai sendo o collar tamén de cunchas. Non me jodas. Está volvendo un pouco de levar cunchas así ao redor do cuello, un pouco surfero del 2003. Ostras. Tamén está volvendo, sí. Pero bueno, agora son máis ben collares tamén de todo handmade. Ten que ser handmade, se non é handmade, non vale. Porque as cousas todas son handmade. Handmade. Pois nunca que fazer capirola. Quer decir, esto fixo no camán. Home, non, xa me imaginaba que non fixases capirola, amigo. Non. Esta cerveza, espero que sea handmade. Xa fixeron capirola. Está un pouco fuerte, amigo. Vale, podemos empezar o programa. Podo de contar a miña teoría? Hostia, non a contar? No, que os cuerpos esculturales, aquí vin os cuerpos esculturales, vin cuerpos nesas playas de Logrove. Dirásme onde é esa playa. De película. Pa qué? Pa ver cousas que non te podes comer, eso xa sufro todos os días. Por Non qué? sei que te quero que te metan nese barco. Porque eran cuerpos, era xente de un 90 con uns músculos, sabes, músculos que salen pa fora. Ai, Dios mío, estás me facendo boca auga. Sabe, que teñen moi marcado o que é pa dentro. Entendes o que te digo? Sí, que non sabes se sale o músculo para fora ou se entrou a grasa para dentro. É verdad. Sí. Unha cousa así E é te como... está salindo a que te estás consumindo para dentro. Sabes cando ibas de excursión que había uns mapas que tiñan así para arriba e para baixo? Non sabes? Que lle pasaba a man e daba justito. Pois son así, son como feitos en relieve. Tá personas en relieve, así velos e dis, hostia, teñen relieves. Eu non sei. Eu teño pelos. Onde se... Mi má, como me cuspiste. Onde se accede esa clase de homes? Grave. Hostia, pero, sí, no grave. Pero como se accede cal é o jodido? Creo que te tens que arrimar e dicir, Vente para cá. Eu non sei como fan. Que lle das de beber a un deses? Que dicir, que lle invita? Hai auga con gas como moito, eso sí, eso non poden É que tomar. claro, que lle Non poden tomar calorías. Claro! Quero dicir, eu sei ir a unha festa, sei ir aí ao San Campio, sei ir á Pagua de Padrón, era onde un chaval a dicir, invito a unha cerveza, eu eso sei. Bueno, Pois a ver si te estilas. mas ben sei dicir, invítame a unha cerveza. Pero a unha persona deses que lle dices, invito-che un zumo de naranja, tampouco, porque leva azúcar, hostia. Non pode. Que bebe esa xente? É dicir, invito-che a falar. Tampouco, non creo que fales moito. Lle dá moito por aí. E hasta o sexo, ao mellor, se non lle toca a perna ese día, non te quere follar. Follamos, pero non te peque e non me toca a perna. Nunca lle toca a perna, además, Claro. que sempre teñen as pernas así. O caso é que eu vin fulanos así, moi... Esculturales. Pero demasiado, porque eu teño amigos que van ao gimnasio que están ben, pero estas cousas é unha loucura. E eu creo que iso é un fracaso. Como que? Como ser humano é que fracasaches. Por que? Esas persoas nunca poden ganar. Por que? Porque ti, se tes ese corpo e estás só na praia, pasaste todo ese traballo para estar solo. Porque eu vou solo, pero estou gordo. Teño barriga. Entón, eu vou ca miña barriga e a xente veme e di, joder, se se cuidara un pouco, podía ter moza. Sí. Pero ti vas ali co teu cuerpo escultural e estar solo e din, hostia, debe ser imbécil perdido. Inda que eu tamén non sea, pero disimulo ca barriga. Bueno, pero mellor vai con E cos cunha. pelos da espalda, porque van moi ben depilados tamén eses tipos. Home, non, vas ter un corpo así, cos músculos todos para que che tape puto pelo, non te tape os collóns. Outra que fano para fardar, porque se non terían pelos. Se fixeran para estar ben, terían pelos. Se estás depilado é para fardar. Entonces, se non ter moza, mal, porque estás escultural e non te quere nadie. Horrible. E se vas con moza, mal tamén, porque quérete polo corpo. Eu non podo facer apoloxía desta... Estar moi cachas, moi, pero ten eses que estaban perfectos que vin eu, así que hasta sudan aceite. Sabes, que brillan. Eu sudo e dis, Dios, que asco. E ese sudan e dis, Dios, la envía yo.
Xuda aceite de oliva, ese hijo de puta. Por que brilla así, dorado? E eu brillo transparente, que me queda a toalla mollada, porque o cuenco da espalda faime aquí un charco que se pode bañar unha Ademais que tortuga. sudan perfecto, porque sudan por... En plan, aquí xusto no sitio onde hai que sudar. Ti, por exemplo, sudas esparcido, que dices... Sí, noxento, sí, sabes? E moito pola zona dos huevos e pouco polo resto. E eles non, E eles sudan xusto así polo pectoral, e na máis, é dicir... Me cachi, non aparece un anuncio de perfume. Como farán? Son de outra especie. Son de outra especie completamente. E dis ti, bueno, pero despois seguro que se viste parece un entroido. Non, ese é o que ten a camisa de 70 euros e a chancla de hawaianas. Parece dun anuncio do Zara, mancho. Do ben vestido que vai, dis ti, Dios, ainda por riba. Sí, señor. Pois eso, que fracaso absoluto. Estar moi bueno, como hombre, é un fracaso. Por certo, non empezamos o programa ainda. Bueno, pues que tío dijas. Manda usted la presidenta. Esto era o que tal. E no que tal meteches todo isto. La presidenta del gobierno de sus cojones morenos. Que tal estás ti? Eu ben. Asa estás. Só quería un pouco de non sei, de educación. Bueno, quero empezar o programa despedíndome. Al fin. No, quero despedirme de todos e todas as chicoritas que nos siguen. Quero despedirme de ti. Quero despedirme de todos vós. Foi moi bonito compartir todos estes momentos xuntos, a verdad. Termos aí ao outro lado da pantalla foi unha cousa preciosa, pero eu creo que isto chegou ao seu fin. Creo que temos que cada un coller o noso camiño. E, bueno, a saber cando volveremos a encontrarnos. Pero, bueno, dicirvos que foi un placer e que xa nos veremos. Tes cáncer? No. É que comeza a temporada de fútbol. Ostras! Entón, eu quero me despedir de toda esa xente que vía eu polas calles, nos bares, nas terrazas, na praia, nas festas. Toda esa xente que vos vía por aí e que agora ides desaparecer como se vos consumira o universo. Grazas por estar aí e xa nos volveremos a ver. Fútbol! Que conste que estamos grabando e está xogando en Madrid. Por qué? Sí. Sí. Ah, xa empezou? É amistoso de pretemporada. E iso, por do fútbol, é moi importante, porque dá igual que equipo seas, tens que velo Madrid, ese é o que dá o taca-taca. Pois é eso. como enterarte de que fixe Belén Esteban. Claro. Dá igual que seas fan ou non, tens que saber que fixe, porque senón non entras. Estoume perdendo o primeiro partido importante da Bueno, temporada. que echamos un premio. Si, estás perdendo, que? Sí, estoume perdendo aí algo importante. Así que, como consello, quero que vos despidades de todos os vosos seres queridos. Avisádelle de que ides estar ben, a non ser que sexades do Deportivo, claro, aí ides estar jodidos, pero bueno. Vos avisádelle que non vos busquen, despedidevos de todos, dicide que non ides ir volver tomar unha caña ao bar, e todo eso, porque, claro, empeza a temporada de fútbol. Sí que van a ir tomar cañas ao bar. O que pasa é que non vas poder falar con eles. Porque... Pero non van ir tomar cañas no plan no que van agora á terracita a botar uns contos. Non, hai que ir para dentro a ver o fútbol. Están xa perdidos. Entonces, bueno, quería recordarlle isto aos chicoritas, que aproveiten as últimas horas cos seus seres queridos antes de que empece o fútbol. E vas a estar falando co teu mozo, contándolle algo do traballo, e ele vai estar así mirando o móvil, e ti vas pensar, mataba, debe estar en Instagram dándolle likes a outra. Peor, está vendo como vai o Getafe, o Osasuna, que ni le va ni le viene, pero está aí en plan, ai, marcou o Budimir, hostia. Eu teño visto casos peores, Costa, teño visto cenas románticas desto, sabes que é unha cena romántica porque hai unha lucecita aquí de lado, na mesa. Ai, sí, pensei que era para espantar os mosquitos. Non, Pouco é unha luz romántico, porque todo. eso é unha señal de que é cena romántica. Se hai luz, é cena Se romántica. hai así unha lucecita así tenue e tal, que dá ambiente, eso é cena romántica. Se hai unha lucecita no medio, é romántica. Sí. Se eu me sento cunha chavala e hai lucecita e colle a paja, é que non vai ir ben, non? Vale. É que non te quere ver nin pintura. Entón, eu teño visto ceas de eso de cea romántica, de lucecita, de velas incluso. Velas. Velas, que ese igual sí que son para os mosquitos, o que pasa que, bueno, din que é romántico, pero de paso... Velas é la antesala del sexo. Ou é que cagaches fuerte, ou é que vai haber sexo. A vela é así. Vale, para todo. A vela é como as ostras, ou che dá caja río para de foder.
Pois eu teño visto parellas nese ambiente agarrándose da manga, ela falando e ela así que a vista para baixo deste, Dios mío, que emocionado está. É que ten o fútbol entre as pernas. Ten o fútbol entre as pernas. Literal, ten o móvil entre as pernas. Eso vino eu, eso está moi feo, chavales. Está feo. Está moi feo. Hai que polo menos levantala e apoialo na mesa. Polo menos con dignidade, quero dicir, polo menos colle un pedestal a túa parella e colgalle aquí do peito. Claro. Quero dicir, que sea un trípode. E si que parece que estás mirando para ela. Claro, polo menos miras ya os ollos, non? Ou as tetas. Claro, ti dis, os Teletubbies levaban na barriga unha tele. Eso era As mozas deberían levar unha tele aquí para ver o fútbol e que parece que lle estás mirando os ollos. Tamén algún home podía levalo. Claro. Que a mí é que lle encanta o fútbol. Por supuesto. Entonces, eso, as vosas parellas podemos poñer unha televisión. Entón, tío, que querías era despedirse da xente futbolera. Eu quero me despedir de todos vós porque, bueno, empeza a temporada de fútbol e sei que foi un placer. Para todos os demais que non vos gusta o fútbol, pois, iba a dicir, o todo mal seguirá aquí. Non, eu seguirei aquí. Ao outro perdemos. La pelota non se mancha. Molaba que xusto cando empece o primeiro partido da temporada que só falaras con frases de fútbol. Sabes? Ah, eso podo facelo agora xa. No! Neste podcast somos 11 contra 11. Podo poñer o partido que estás aí unha tele? No. No. Había que intentar. Bueno, entonces a xente que desapareceu, pero tampouco perdes moito. Home, perdes unha amistad, perdes de ver xente pola rúa, Ajá, que antes había personas. No. Ao que sea que a xente do fútbol ao final caiche ben. Tanto que a criticades. É que eu non critiquei a xente do fútbol na miña vida. Sí, a sociedade critica aos futboleros. A mí que me importa a sociedade, eu son a sociedade, son eu a sociedade, son eu a sociedade. Espero que non, porque é un champán. Que carallo vou ser eu a sociedade? Se eu fora a sociedade non andaba desse así, me cago en él. Coita unha cousa, falando de amigos de fútbol, quero lanzarche unha pregunta. A mí eu non recollo, non faz preguntas. Por qué? Home, así sin comodín, sin nada. Bueno, coita unha cousa. Resulta que aquí estuve eu reflexionando tamén. Bueno, o peligro. Que o outro día ti máis eu fomos a unha verbena. Si ou non? Con uns amigos. A unha festa. Presuntamente. Presuntamente, eu máis esta persona fomos a unha festa. Isto foi así, non? Presuntamente. Presuntamente. Vale. Por que cando vas de festa, por que suspiras? É que estou moi cansado, fai moito calor, teño que traballar todos os días. Non me contes os teus problemas. Por que cando vas de festa con alguén que xogou ao fútbol, como é o teu caso? Sí. Xogastes mal, pero xogastes. O sea, ti isto eches anotado. Eu anoteime no fútbol. Ti anotaste no fútbol, xogastes. Non xoguei. Eu era malo. Quero dicir, xogastes, cantos minutos podrías xogar na tua vida nun partido de fútbol, cantos minutos xogastes? De media? De media. 2, 3 minutos. Bueno, pero estabas ali, estabas ali. Sí, eu estaba. Bueno, entón, por que cando vas a calquer sitio, a unha festa, a un sitio social con alguén que xogou ao fútbol, sabes que tens que ir preparado para socializar moitísimo? Por que pasa iso? Porque eu nunca estou preparada para socializar. Sin embargo, eu vou contigo a un sitio onde hai personas e sei que vas ter que falar ti, eu ou os 25 amigos que temos que xogan ao fútbol que van parar a falar con xente que tamén xoga ao fútbol. Por que pasa iso? Sí. Non Non. me estás entendendo? Estou entendendo. Quero dicir, unha persona que estuvo no equipo de fútbol nunha festa é capaz de falar 15 veces con distintas persoas, unha media de 75 minutos de conversación e ao mellor non tocou un balón en su vida. Pero, sin embargo, dixe, ai, non, é que este é do fútbol. Este é do fútbol. Ai, fai falta estar 75 minutos falando con esta persona do fútbol que hai 35 anos que non ves. 35 anos que non ves, que non sabía se estaba vivo ou morto. Ai, non, pero temos unha confianza. Vamos a ver. Que pasa unha cousa, que é o que che pasa a ti. Canto menos tocas o balón, máis te paras a falar ca xente. Quero dicir, o pichichi do equipo, o equipo ves no que ti estarías anotado, non sei, Cacheiras Club Olflu. Club Olflu. Sociedade Deportiva. Sociedade Deportiva Club Olflu. No. Club Olflu. Deixa estar, que queres dicir? Sociedade Deportiva Cacheiras. Que queres dicir? Sí. Bueno, ti ese equipo de fútbol no que estás anotado. O Rarís. Vale, Rarís, tú xogastes un minuto.
Seguro que falas con máis xente que o tipo que xogou todos os partidos e que meteu 300 goles na temporada. Se houbera un que meter a 300 goles no Rarís, facíamos unha estatua ali, quitábamos o cruceiro diante da iglesia. Mira o que che digo. Vamos a ver. Pero entendes a miña tal. Sí, non me fagas a de patiño, porque me subas ao tonito non vas ter razón. Aquí o que pasou foi que fomos de festa e o único que aí había un grupo de personas. No, e o único un grupo non. Non era un grupo ni dos, ni tres, ni cuatro. Había un grupo de personas, de Había cuatro. muchos grupos, de muchas personas. Había cuatro, e éramos 4. Había máis xente. Pero depois éramos 5, pero en principio éramos 4. E eu, como me parei a falar con xente, os 3 gilipollas dedicáronse a decir que os do fútbol somos uns idiotas que nos paramos con todo o mundo. Eso foi o que pasou. Eso foi o que pasou, que ti parabaste con todo o mundo e o resto que nunca xogamos ao fútbol. Falou envidia. Non falou envidia ningún. Falou envidia. Porque eu hai xente que non vexo desde hai un ano que non sei se está viva ou morta. Pero de repente, os do fútbol, que sodes aí, non sei, unha seta que nin Dios, os do fútbol, hai xente que non ve desde hai 20 anos, pero saludadesvos con unha normalidade, que sabe da túa vida. Este, pero como sabe da túa vida se hai 20 anos que non falades? Porque somos do fútbol, porque nos conectamos con los ojitos, nos miramos a la carita. É o peor que che digo, como se chama ese fulano? É o mellor dis, non sei. Mentiras, é do sei fútbol. nombres e apellidos de todos os que xogamos a fútbol. De todos? Home, de todos, ao mío non, pero sí porque hai que pasar revisión e dixen nombre e apellidos. Dos do De fútbol fútbol sei de nombres e todos. apellidos de casi todos. A min teñenme dito, non sei, pero é do fútbol. A min eso me pasa. Bueno, pois andarás con xente que é medio retrasada. Vamos a ver, o que pasa co do fútbol é que se genera un vínculo porque tes unha afición en común, tes algo que te une, tes algo que é bonito, que é incorrompible e que vai durar hasta a eternidade. E iso é que vos vistes desnudos na ducha. E iso une muchísimo. Verse desnudo. Entonces ti ves o piticlín e las partes bajas e as partes menos gostosas, porque o pito ainda é bonito. Pero hai outras partes que non hai por onde collelas. Entón, unha vez que viches eso, é como temos unha unión que marca moitísimo. Entón, sempre que vexe ese tipo que nos vimos as pirolas, pois teño que ir ali a saludalo, por supuesto que hai que ir ali a saludalo. Inda que xogaras 15 días. Sí, pero nese 15 días a mí vímonos a pirola 6 veces. E eu, se a unha persona lle vexo 6 veces os genitales, eu teño que chamar relación sentimental. Ti chámalle como queiras. Entón, cando ti ves a un... Eu chámalle flus-flas. Cando ti ves a un do fútbol, é como se viras a un ex co que acabaches ben. Tens que ir ali a charlar con ele. É como se tiveras un fillo en común, prácticamente. E iso justifica... Un fillo chamado Gol. E iso justifica que ti ao millor... Ti non, pero bueno, personas que eu conozco que poden ser calquera. Que ti ao millor... Pero para que si me decides que non son eu, porque me cae a mí a bronca despois. Eso justifica ti, que ti ao millor collas, que te vayas casar, a tua muller leve 60 invitados, contando familia, amigos e parientes cercanos. E ti leves 250, dos cales son 50 da familia, e 200 son do fútbol. Porque diste, ai non, claro, que se invito ao de veteranos, teño que invitar tamén aos que viñeron comigo a cadetes. Home, verás, igual non fai falta invitar aos 200 cos que xogaste no fútbol toda a tua puta vida. Cantas primas che viron a perrecha? Pregunta seria. Cantas primas che viron a perrecha? Contesta. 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 A ver, se conta desde moi pequena, seguramente me bañaron e me levaron á playa. Pero cantas. E deses 200, os 200. E non che os pelos do cu. E non é que chuviron, é que tuveron que interactuar contigo. Oye, estás champú, pásame o gel, está a hoja fría. Eu pregúntame. En pelotas, ti sabes o que é conversar en pelotas? No. Ti sabes o que é conversar Eu en non pelotas? conversei en pelotas en mí. Pois aí conversas en pelotas. Pero ti que ti tú tes cando estás en... Quero dicir... Tens que facer como que non pasa nada. Tens que... Tens que facer como que non hai xente en pelotas, aquí estamos todos Quero dicir, ti a nada. mí está dicindo, pues nada, antes morreu o meu pai e... Co Caca. carallo ao aire... Co carallín aí, para que non queira. E ti, bueno, tal, sei que vou... Estou tal no traballo, moitísimo choio, tal... Non sei que... Claro, non podes facer, non podes... Cal é a outra opción? Quero dicir, é normal que se dé un pouco de vergonza. Non, se ter vergonza é que pensas que algo está mal. Se pensas que algo está mal, generas tensión en todo o mundo. E que pasa se hai tensión? É raro. E jodes o bo rollo.
Claro. Hostia, hai unhas leis non escritas no fútbol que eu non Home, comprendo. por supuesto. Pero non é do fútbol. Ti vas agora mesmo a natación e pasa exactamente lo mismo. Si te duchas despois de nadar, claro. Coño, pero eu vou a natación e vou individual, non teño por que falar con ninguén, porque teño que estar falando con ninguén, porque teño Porque a mí que estás nun equipo de natación, Mr. Sola, Que equipo que queres quero? estar sola en Eu non todo. quero equipo para nada, eu quero estar tranquila, non quero falar con personas. Así che vai, hasta Cristiano Ronaldo é un equipo. Está nun equipo e é solidario e compañero. É unha cousa moi bonita. Algún día descubrir. Coño, que queres estar sola para todo. Bueno, pois eso pasa. Vale, entón o que pasa é que vos biches en pelotas e eso justifica todo. Vale, bien. Así, Un a grande pouco básica a explicación, pero bueno, cómproche. Pois eu digo unha cousa. Espectacular. O que? Espectacular a túa reflexión. Porque outro día tamén, cando fomos á festa esta, había unha orquesta que nin me acordo o nombre, non o vamos dicir. Pero que me fixe moita gracia que o fulano cantaba unha canción e dicía espectáculo. Da súa propia canción. Dicía espectáculo. O sea, ui, como estabas. Que estaba outra cosa. O tipo estaba cantando e que sei, acababa a canción, espectáculo. Un espectáculo, está un espectáculo. De Ostras. sí mismo. Ti crees que la acabará de follar e dirá espectáculo? Que espectáculo. Entón dixen, Espectáculo. coño, pois pareceme unha filosofía de vida espectacular. Non, de estar ti facendo algo, acabar de decir, espectáculo. Pois de ahora... Fuegos de artificio. Non, non se pode. Pois ahora de ahora temo non facerlo aquí no podcast tamén. Cada vez que digamos algo, espectáculo. Espectáculo, espectáculo. E non quedas ben, diste. A verdade que non, para Daches, nada. eu de repente estou escoitando e dixo, isto está sendo unha mierda. Pero se a persona di espectáculo, diste, pois a mellor está sendo un espectáculo, estou equivocado. Sabes que unha mierda moi grande tamén é un espectáculo. Se un cagallón dun elefante, dis, Dios, vai espectacular. É curioso, porque cando vas a unha festa, as festas sempre están repartidas en grupos, e cando é a festa da aldea, cada grupo ten sempre o seu sitio. Quero dicir, ti si queres... O chaval que che gusta, sabe sempre onde vai estar na festa. Na cantina de Midón. Non sempre, bueno, eso será os que che gustan a ti. Si, é verdad, sempre está ao lado da cantina. Pero bueno, que cada persona ten o seu sitio. Nas festas da aldea toda a vida ten o seu puto sitio. Sí. Non? Vale. A cantina de Midón. Bueno, por que a cantina de Midón? Pois é a cantina de Midón. Chamas así o fulano? Claro. Ah, é que... Aquí... Vos cubatas e viño dulce. Viño dulce nunha verbena. Sí, e dache un barquillo. A Non me cantina de jodas. Midón é a mellor cantina que Ai, hai. aquí non se estila eso. Non tendes a cantina de Midón? Pois chamada a cantina de Non se Midón leva e eso, veredes. non. A cacahuetes, botenche os cacahuetes así encima da barra todos, sin plato, sin hostia. Sin plato. Ai, tú como os elefantes así, todo, como se fores tamén. Eu creo que se levantes e ainda lle pañen unha maceira, hombre. Tu lles tiran así. E non me falan, churras, churras! Hostia, que salvajada. Pareceu, mira que eu non son, eu que sei, eu non son doña Leticia, tampouco é que teña uns modales exquisitos, pero non ir ao chino a comprar catro platos de papel para puñer aí, As festas que eu conozco botanche cacahuetes encima da barra, e caiches un rucha vermú por toda a barra, e aí están uns cacahuetes, punto, se acabou toda a vida. E o rapaz ali sentado, e punto. E entonces Arturito colle un puñado de cacahuetes con vermú, meteo na boca. Elo, E vai con unha trompa para cá. Desinfectase, hostia. Claro que sí, hombre. Bueno. Viva la sanidad pública. Pois quería che dicir que é curioso como nas verbenas as cousas parecen sempre que non é. Espectáculo. É un espectáculo. Pasou unha vez que vin ao chaval a un chaval que me gustaba, e estaba ali todo serio cos seus colegas, tal, e dicía eu, hostia, mira que interesante está o tipo. Non, está aí e tal, e fui-me arrimando, porque eu sou unha persona así que se vai arrimando con tranquilidade, tampouco quero demostrar desesperación. Cantas veces tropezaches mentre te arrimabas, porque tiene moito de tropezar. Pero non é por desesperación, é por torpeza. Torpeza. É por As pernas é na lengua, é Sí, difícil sí, tela en sí. todo o corpo, pero ti tuveches ese don. Entón, fume arrimando ali ao chaval para ver se surgía, porque a mí non me gusta iniciar a conversación, pero gustame pasar por diante para que surja a conversación do outro lado. Bueno, esos jueguitos que tenéis las hembras, yo non os comparto nada. Que dicir? Non se nota, sí que se nota. Sí que se nota. No, notádelo vos, pero os homes non lo notan. Pois vas-me dar a razón, porque claro, eu fume arrimando, empecé a escoitar a conversa que estaba tendo o chaval, non?
que escoitei o que estaba dicindo, porque nunha pelea, e dixen, hostia, que varonil, falando aquí de pegar. Bueno, foi fai tempo. Cando é o que vos gusta, valemos todo, macho. Hasta que se pelee. Si fora o tiro lino da aldea, dixerme, que vergonha, tal. Pero como é o chaval que che gusta, buscaslle a parte boa. Vale. E eu tipo estaba falando, bueno, porque de pegar, tal, e dixi, bueno, o tonto que é compensa o co guapo que é. Eu que sei, non pasa nada, non? Entonces está ali falando de pegar e tal, e dixi, hostia, a ver como cojones interveño nesta puta conversa, non? Porque non hai maneira de entrar, que como entras aí? Bueno, total, teño que pensar unha excusa, dixen eu, Carla, piensa, que es lo que se te dá bien pensar. Acércome máis e escoito que digo, tipo, ti quen crees que ganaría, eu ou el? E eu, hostia, quieto que ao mellor estou equivocada e seguro que o tipo fai boxeo. E eu, hostia, que erótico. Non, así... O boxeo é erótico. É o deporte de moda, coño. Na velada de Ibai debense correr pola grada, logo. É o deporte de moda, claro, está aí na velada e está dupuria. É o que se llama de boxeo. Que non fai boxeo, pero va adelante. Pero pega cos puños. É o máis cercano ao boxeo Sí, que sí, conozco. sí, adelante. Entonces, O patillo, un panadeiro de Boiro que se peleou unha vez ali na Forta da Tonos tamén é boxeador, claro. Entón dixen eu, hostia, ten que estar petado que nin dios o tipo este. Para estar a falar aquí de boxear e tal, non sei que, digo, eu que sei de boxeo, o máximo que sei de boxeo é que o Mar Montes facía boxeo. Máximo, bueno, total. Eu xa estaba sudando, achégome ali achégome ao chaval e a súa pandilla e escoito. Porque claro, eu creo que gañaría eu e non o canguro. O tipo estaba falando de que se nunha pelea entre un canguro máis el, quen ganaría, si el ou o canguro. E isto todo, a 1 kilómetro de distancia, parecíame interesante, porque non escoitaba o que estaba falando. Ajá. E, sin embargo, cando te vas acercando ás pandillas, daste conta de que nada ten que ver ca realidade. Isto que estás me entendendo algo? Sí, sí, sí. É que eu estou pensando se o fulano lle ganaría ao canguro. Que agora que dema, Que ti, a mellor estás a distancia, un está na cantina e outro está na orquesta e diste, Dios, seguro que está falando de min. Seguro que me veu pasar 20 veces e que está dicindo a ver como lle entro a esta chavala guapa, non sei que, voulle dicir morena, vente paga. E cando te acercas, o tipo está dicindo, nunha pelea entre eu e un canguro que ganaría. Que che parece? Tardaste moito en descubrir que somos completamente idiotas. Quero dicir que eu eso xa sabía desde pequeno, porque ao nacer varón, rápido te das conta, somos idiotas. Entonces, a miña pregunta ahora é, nunca hai unha conversación interesante? Que me parece moi interesante que se lle ganas das tías a un canguro. Eu podría estar falando durante horas de eso. Claro, que chamas ti interesante? Que é interesante? Que falen de ti? Sí. Claro, pois eso non pasa. Eso non pasa No, nunca. as pandillas, como ti chamas, as pandillas, non falan de Carla Núñez. De Carla Núñez non, pero ti non estuveches cuns amigos que falaron da rapaza que lle gusta. No. Non pasa nunca eso. Si ter sentimientos, no. Pode pasar unha de que dixan, vaya tetas, pero se hai sentimientos, entonces que non se sepa. Claro. Un ser humano masculino solo fala das cousas que non teñen importancia. Se lle importa, cala. Vale. Porque non poden demostrar sentimientos. É que os sentimientos son terroríficos. Pois era a miña pregunta. Pois eu non teño moita contestación para darche. Sinto-cho ben. Bueno, ao final terei que liar un don de puto. Ou co canguro. Eso xa, onde poñes ti o listón. Mira, tuve pensando unha idea de negocio. Tu vais ter moito tempo libre polo que... Porque non, porque está relacionado co tema das festas. Ti sabes o que é Strava? Non sei como se pronuncia, Strava. A Estrada, si, Non, Strava, con V. Strava. Strava, sabes o que é? No. É unha aplicación que se está poñendo agora de moda, sobre todo para deportistas. A desanótame. Basicamente o que fai é, bueno, entre outras movidas que eu non me meto, é registrar os kilómetros que fixestes. Correndo, en bici, a nado, a todo. Registra os kilómetros que fixestes. Que pasa? Que ten unha movida que é que ti podes compartir iso nas túas redes sociais. Ti vas correr 6 kilómetros, o Strava di, correche 6 kilómetros, e entonces diche, lo quieres compartir en tus redes sociales? E ti daslle a compartir no Instagram e pon aí, oi, he corrido 6 kilómetros, e poncho o recorrido, sabes? O que che digo? Sí,
Esa opción hubo no porno en tempos. Que va. Podías compartir o vídeo que estabas vendo. Eso é E a verdade. gente oye sin querer e foron risas. Eso é verdade. Sí, eso pasó. Porque pareceu xor do porno, hostia. E logo a música, ti non te acordas que no Messenger poñes arriba a canción que estabas escoitando? Pero iso pasou, de verdade. Ti acordaste deso? Sí, sí, sí. Da música, e ti poñeche no Messenger arriba, ou que sei, Radiohead, Clip, porque claro, tienes 15 anos e parecía que Tiñas que eso estar era triste, sí. super interesante. E entonces poñala ali para que che preguntan, que che pasa para estar escoitando Radiohead? No, que estou triste. Pois fixeron os do porno. Coño, e así a xente ve que a canción, pinchabas e escoitabas ti tamén a canción. E os do porno dixeron, e por que non, non? Eso foi verdade. Eso foi verdade. E iba directamente a Facebook. Ti imagínate nun muro de Facebook, praga, pra. Compartir en Facebook, sí. Hostia. Era un botón co que había que ter moito cuidado. Porque aparte estás cunha man... Bueno, non que sei. Xa, bueno, non sabía eu eso, vale. En fin. Entonces, Strava, vale pa poñer que correches. Ou que foches en bicicleta, ou que sea, vale, cho para poñer os kilómetros que fixastes e o percorrido que fixastes, correndo, andando en bicicleta ou non que E sea. que a xente diga, guau, mira, Antonio. E que a xente diga, guau, sí señor, aí está, a Ana Peleteiro, pero dos runners de Herbón. É que non me sei ningún corredor. Bueno, ela antes de saltar corre. Pois eso. Ela tamén corre pouquiño rato, pero corre. Se perde o autobús, corre tamén. Quero dicir, Ana Peleteiro Non corre. creo que vayan ao autobús. Bueno, cando iba. Pois é verdade que nas redes sociales hai bastante tempo que se comparten cousas que non lle importan a ninguén. Pero xusto saber o que foi correr unha persona, os kilómetros que foi correr, non me importa para nada. Por iso prefiero que me poñas a típica foto na praia cas pernas, sabes isto que era? Pernas ou salchichas? Esa foto. Bueno, pois prefiero esa foto que polo menos digo, hostia, mira, en Ribeira vai bo tempo, podemos ir á praia, sabes? Quero dicir, prefiero eso a non que me dixas os kilómetros que correches, a mí que me importa os kilómetros que correches. Eu non vou dicir, hostia, mira que cachondo está Antonio que foi correr 30 kilómetros. A min, que estés cachondo por ir correr ou non, me la sopla. A mí o que me importa é que estés cachondo. Quero dicir, non vou pensar, hostia, mira que tío... A ti dache igual que sea de ejercicio que o de Ozempic. A mí dá exactamente igual. Quero dicir, exacto. Eu o que quero é facer isto máis eficaz para todos. É que sea mellor para todos. É que nos importa a todos. Entón, eu o que quero facer é un Strava de festas. Me explico? Que ti o lunes poidas compartir o percorrido que fixastes, todos os kilómetros das festas que fixeches dende o venres, o sábado e o domingo e poides compartilo cos teus colegas. Quero dicir que ti poñes o venres, tú en de Cañas por Ribeira, o sábado de Bermú en Boiro, o domingo fomos a Guadalupe en Rianxo, o lunes na Guadalupe en Rianxo, o martes na Guadalupe en Rianxo, e así, claro, hasta el infinito. Pero porque... solo na festa ou tamén o recorrido dentro da festa? Bares aos que foches, cantinas que tocaches, Tamén, incluso. onde foches botar o pis? Claro. Para que outra xente diga, mira, hai un bo sitio aí para Aí hai un bo pis. sitio para ir botar un pis, aí hai un bo sitio para ir botar outra cousa, aí hai un bo sitio para ir coller un bocadillo de lomo e queixo. Petardos, decías, de botar, non? Petardos, sí. Vale. Entón, entendes? É o percorrido que fixo a procesión. E despois vas ao, sabes? Pois mira, fixen o percorrido da procesión. Despois fun á taberna, despois fun para o campo da festa a tomar o vermú, despois fun comer tal, na comida xa din 20 altas porque entre levántate por la merluza, pola carne, polo tal, polo postre. Home, faz moitos kilómetros na comida a levantarte polo... E logo como te vas levantar na comida porque se está esclavizando as nai gallegas desde fai 50.000 anos, xe non é para estar nalí sentado sin moverse. Despois que á tarde está tomando uns tinky-winkies na casa. A ver... Sí, xa me convencestes, Entonces, pero creo que ten que ser diaria. Por É diario. dicir, ti acabas de correr e subes o Strava. Pois Porque así eu para o día seguinte podo seguir o teu recorrido se me gustou. Pois aí estás. E hai que poñer, porque no Strava ese ponche, por exemplo, claro, fixeche o quilómetro a 1 minuto. E os que saben deso din, ostra, corres o quilómetro a 1 minuto, que guai. E que vas anotando os cubatas tamén. Pois pode ser. Fixestes o cubata, cada 20 minutos un cubata. Por exemplo, podemos facer Por iso. exemplo, tenla moi atada a aplicación, polo que vexo. No, bueno, a ver, está a grandes rasgos. Despois o que se me ocorre tamén, porque claro, ti podes ao mellor non moverte do sitio para facer moitos kilómetros. Podes estar vendo el dúo Alquimia e estar ali pejado diante do campo da festa
Pero esa xente normalmente fai moitos kilómetros, porque empeza, traca, está facendo moitos kilómetros quieto nun sitio, entón eso tamén xo contabiliza. Contabiliza echar bachatas. As bachatas, claro. Ponche 12 bachatas, 6 cuba libres, 4 horas, A verdade que moitas 5 veces pises. non... Está ben. Son as estadísticas, non? E un lomo queixo. Claro. Está ben. E só che rompeu un dente da hostia que te comestes aí tropezando no burato da Está moi ben, aparte, justamente, para pois, cando chegas á casa, por que estou sin carto na carteira? Que pasou aquí? Bueno, o nombre está por pensar. Strava. Strava, pero bien, chamémoslle. Ou en festa. En festa. Aparte son as festas, aí a festa dan festa. En festa. Ou en festa. En festa. Pois está ben, ou en festa. Gústame o en festa. Justache o concepto de Sí. que... Depois poderíamos facer outro que fora solo para registrar o que fuches comer. Non, eso xa é Instagram. Que registrades O que aí fuches comer. todo o que comedes unha detrás de la outra, que como a mí que me importara. Bueno, hai que agradecer que agora polo menos no Instagram puxose de moda facer collage e xa nunha foto sola ves o primeiro, o segundo, o terceiro e o postre. Antes subíanche 4 fotos. A ver, que pasou? Non quería sacar o tema, porque eu hoxe vin a mesa puesta. Esa é a realidade. Fixaste ti todo e eu vin aquí a escoitarte. Sí. Un bo da cotío, pero bueno, hoxe era especial. Entón, eu tiña unha cousa pensada que dixen, xa pensarei e xa desenvolverei para outro día e conto, pero non me aguantei agora que me contaches este fervemo sangre. A ver. Vamos a ver. O problema de Instagram como red social, o principal problema é que donde vai un, van todos. Sodes como un rebaño de ovellas. E dá igual que un se tire por un precipicio, aí van os outros todos a tirarse polo precipicio. Non sabes por onde vou, verdad? No. Agora vas a entender. Ti sabes por onde vas? Sí. Ah. Ponse de moda unha cousa, empeza a facelo todo o mundo. Bien. A veces está ben, porque se poñen de moda fotos en tanga. Non objeto nada. Pero outras veces poñense cousas que non concordo. Cal é a última gran moda de Instagram? Os posts. Dice posts. Sí. Os posts con 19, 20 fotos. Sí, correcto. Porque iso mellora o algoritmo. O engagement. O engagement. Porque iso mellora o engagement, non? Supuestamente, Bueno, decides estou vos. dicindo engagement, o mellor non é. Bueno, O mellor é... ahora dedícanse todos e todas a subir 18, 19 fotos Sí, esa é verdad. porque creen que así que vai ver máis xente. Sí. Que xa me dirás para que queres que te vexa máis xente, que bueno, eso sería outro tema aparte. Pero vamos a ver, José Antonio, para que me sube 19, 20 fotos? Que despois estou eu aí pasa, das 20, 18 son unha mierda, que non hai por onde Unha mierda collers. como un templo. É que está de rir sacando fotos á esquina dunha calle. Eso é verdad. Eu estou vendo fotos de o nombre da rúa, a placa. Que non lle teñen nin os fillos do alcalde, que lle teñen a placa, teñen a foto esa. E tela ti, aquí, na fotos ao mellor as cervezas aí, fotos dunha playa. Hostia, o bo que tiña Instagram é que vos acabades un montón de fotos e vos as peneira vades. E poñades as dúas ou tres importantes. Ahora eres ti o que ten que elegir as boas. Botanche todo un bruto e ti, esta está ben. Hostia, pasade vos o traballo. Que sodes os que tedes interés en que vos vexan as fotos. Non. Vexoche moi envenenado. Home, é que ves ao mellor Aitana, 20 fotos e diste, bueno, a ver, mierda. Que me estades subindo? Se non tedes nada para subir, non subades. Eu boto de menos aquele Instagram que se subía unha foto, e vías a foto, daba a like ou non. Porque aparte esa é outra. En 20 fotos, como sei se lle dou a like ou non? Porque a primeira gústame, pero a segunda ao mellor é a cuchillada dunha foca, e non estou a favor. Non? Entonces, se queredes subir cousiñas ao Instagram, peneirade vos, pasade vos o traballo de elegir o que ides subir. E, por cierto, non me gusta nada esa técnica de la primera en bikini, 18 de porquería e a última outra vez en bikini. Que os tengo moi caladas, que non sepáis. E ponche, la última é la mejor. Sí, tío, o sea, que hai na última, tía. E la última non é la mejor. No, pero non polos collóns, a mellor de última. Claro, a primeira é a única que vale para algo. E ao final é como, pois, terei que ver só a primeira.
Pois sí. E puxose de moda eso porque Instagram lle saleu dos collóns agora, tamén un día habría que falar de Instagram, que está un poquito loco. O señor Instagram, moncho Instagram, temos tos collóns. Entón, peneira de vosas fotos, ou ti que andar pasando o traballo que as vosas fotos. E a partir de ahora, 19, 20 fotos, un follow. Contra el vicio de pedir, patada nos collóns. Moi ben, pareceme ben. Eso era o que teño que dicir. Moi envenenado para... Oh, que enfadame muchísimo. Moi envenenado para o que? Tal, colles un Instagram, tal, 20 fotos. Meus pais non teñen 20 fotos da boda. E vos tender 20 fotos de ir á praia con os amigos de toda a vida. Pero onde ides? Foto do Maximum, foto da caña, foto da mesa, que era de Estrella Dan. Oh, ostra, perdona, cambiou unha vida. Hostia meu, que me estás subindo? Súbeme contenido que me dé un poquito de... non? Te cotilleo mínimo. Claro, hostia. Que me Porque aparte subes... súbense cosas moi básicas. Que me subes 20 fotos e 20 son morreando cada un con unha persona distinta. Me gusta, le doy a like, comento, comparto, me lo guardo. Que hai xente que jarda as cousas, sabías pa qué? Pero non, unhas mierdas de fotos ali. Cousas artísticas. Ahora, cousas artísticas en Instagram. Bueno, que artísticas xa non son. Lo que yo quería. Un radiocassette vello, ao mellor. Suben. Como hai que ter 20, o sea, abordar calquer cousa. Joder, macho. Pois tes razón. Bueno, antes de nada, para acabar co tema das festas, que falábamos antes, imos facer o concurso do mellor camiseta de festa de Galicia. O premio Todo Mal a mellor festa, por suposto. Sí. Non, mellor festa non. O premio Todo Mal a mellor camiseta de festa de Galicia. Entón, xa nos está mandando moita xente fotos, pero non me apeteceu recopilarlas todas. Non, home, que isto hai que darlle tempo. Eso foi a verdade, claro. Non pode ser unha semana e tal, non. Ao final do verán... Entón, mandádesnos fotos das camisetas das festas deste ano, do ano pasado, de hai 20 anos, de peñas, destas festas, bueno, do que queirades, vale? De pafeto, vale, do que sea. Sí. Entre todas, bueno, pois non imos sortear nada, pero... Imos dar un premio. Imos dar un premio que ao mellor... E ao mellor é un premio físico. Ao mellor é o noso cariño, ao mellor é un premio físico, ao mellor é... non sabemos. Pero vamos dar un premio. Entón, mandádenos a foto, pode ser con ela posta, pode ser da camiseta tirada encima da cama, bueno, do que queirades, vale? Entón, mandádenos aí para comentar. É un premio sorpresa. Un premio sorpresa. Pode non ser nada, pode ser ensilla almiña, pode... algo ao mellor caivos. Entón, eu mandaría mensaje. Sí, ao mellor darnos un remate e dicimos, me cago en Dios, pois regalamos a corte. E quedamos sin platón. E nós somos así, locos. Sí, sobre todo aquí. Bueno, entón, ese era o tema. Outra cousa. Ti, estabas falando de Instagram. Entón, hai a noticia, iba a dicir, da semana, non, seguramente sea a noticia do ano sobre Instagram, que é que Georgina e Cristiano Ronaldo van casar. Vístelo? Home, non iba a Cristiano. A quen vi? Vistes que iban casar? Sí. Que houve a foto do compromiso, do anel de compromiso, digamos. Non sabes? Bueno, eu vin a Georgina que levaba unha cousa gorda no dedo. Bueno, non o identifiquei como anel porque esas cantidades a mí non... Eu creo que era unha paellera, ao mellor. Unha paellera. Bueno, entonces, Georgina subeu esa foto ao seu Instagram dicindo si quero hoy todos os días de mi vida. Bueno, non sei que hostia dixo, que? Non me gusta que se perdan costumbres bonitas que hai galegas. Como cales? Como, por exemplo, as persoas chamarlle mal polo nome. Aínda que lle chames ben. O galego ten a capacidade de chamarlle ben polo nome a alguén e que parezca mal. Entón, se te podes referir a ela como Georgina, gustaríame bastante. Porque é unha coisa que temos aquí en Galicia. Pero que non se escribe Georgina, escríbese Georgina. Georgina? Georgina. Está mal? Non está mal. Georgina? Georgina. Georgina é o portugués. Georgina máis o portugués. Georgina. Bueno, pois vais a casar Georgina máis o portugués. Sí, esa. Galicia, como te quiere. Bueno, vais a casar estas dúas persoas e hai moita xente moi... Son personas, seguro. Bueno. Eu creo que son robots. Por que? Son demasiado cuerpo perfecto. Eso é verdade. Fracasados, xa o dixemos, non empezar. Entonces, hai moita xente moi emocionada.
Eso, eu vi Logo invitounos a hostia. É lo que máis dá que se cae. Eu vi xente emocionada, vi xente desexando ver a boda, en plan, ai, xa verás que hortera vai ser a boda de Georgina Mar do Portugués, e non, porque a de Iago Aspas foi un espectáculo tamén de preciosa. Perdona, Quero dicir, a ver se nos estamos rindo xa antes de tempo, Perdona. Aquí xa hubo salvajadas antes. Perdona. Hai algunha boda que non sea hortera? O concepto boda é unha horterada. Sí. Non? Home, sí. Ou ti vas de blanco con unha cola de 10 metros a comprar unhas gaseosas? Non. Quer dir, as bodas son horteras. A min eso de que, ai, que horteras iban. Ai, e dábanse bicos. Ai, quer dir, si che cae... Si vos cae mal a xente, deciden, caime mal, e vou rajar del fago que faja. Pero as bodas son horteras todas, sea de tua nai, sea de tua prima, sea de Georgina. Correcto. Perdón. Pero bueno, hai xente desexando ver a boda porque dan por suposto que vai ser hortesa. Bueno, non o sabemos. Que? Que queren rajar. Pensei que tiña manchado. Que queren ragar, bueno, vale, como a todos. Eu non estou en contra do raje, al contrario, lo promociono e me gusta muchísimo. Pero, coño, as bodas son horteras. Perdón, que che estou acordando. No, sí, tens razón. Despois, hai moita xente que di hostia, e logo non facían a declaración conxunta hasta agora, porque claro, moita xente non se daba conta de que non estaban casados. Como? Para. Dúas personas din, queremos casarnos demostrando nuestro amor. E ti dis, non facían a declaración xunta hasta agora, hostia. E logo, iban a facer gananciales ou... E logo, só me preguntei eu. E Hacienda, como estaba entrando aí? Bueno, igual me preguntei eu só. No, seguramente hai máis xente. Pero bueno, hai xente que ti. dicía, hostia, logo non estaban casados, porque coño, levan moito tempo xuntos, xa teñen un monte de fillos, bueno, tal. E depois hai outra xente moi sorprendida, que me fai moita gracia esta posición, que é a de ai, que anillo máis grande, non me gusta, non sei que, o anel, por favor, que anel máis grande. Non che gusta, non, Mari Carmen. A esta xente o que lle gusta é como lle pedir un casar a eles, sabes? Que moitas veces, moita xente, seamos sinceros, a moita xente pedironlle casar dicíndolle, bueno, eu creo que temos que casar por se un día morro que os fillos queden con unha paja. Esa foi a pedida de matrimonio de moita xente. Entonces, esa xente ahora está dicindo, ai, que anillo máis sortera para pedirlle de casar. Non, que a túa foi preciosa. Foi un espectáculo. Entón, bueno, total. En Santa Camba é unha pulsera. Como unha pulsera? Unha esclava. Que se levaba antes a As clavas son as mulleres que se casan, esa é outra cousa. Dabas unha pulsera en tempo, non sei agora como está, que fai tempo que non vou por ali, pero antes dabas unha pulsera de casamiento. Imagínate a pulsera de casamiento de Georgina, unha roda de tractor, polo menos, de diamantes e de brillis e de todo. Se foi así un anel, imagínate. Pero bueno, eu a todo isto, a min, eu teño unha pregunta, que é, o sea, que hai moitas preguntas, poucas respostas, pero a miña pregunta básica e primordial, e a primeira pregunta que teño é, por que estades compartindo a noticia do compromiso de Cristiano Ronaldo e de Georgina como se fose vos? Ti non biche xente no teu Instagram compartindo a fotito en plan, ai, por fin vuelvo a creer en el amor. Diste, Antonia, que máis che dá que se case Georgina máis o portugués? Que máis che dá? Que cambia da tua vida? Que lle des un like a tope, que lle poñas un comentario en plan, bueno, que a mellor leo o comentario e facémonos amigas, bueno, pareceme arriesgado, pero pareceme guai. Pero compartilo, esa foto ten 2 millóns de comparticións. De compartición? De compartidos. 2 millóns de personas compartiron a puta foto de Georgina do portugués co puto anillo. Está máis compartida que un paquete de chicle no instituto. A ver, ti dime, joder. Eu teño unha dúda, porque conójote, tes un problema de traballo. De traballo, eu? Igual que a Pantoja, ti eres Anabel Pantoja, que dixo, yo soy relajada no laboral. Ti eres deitada no laboral. Pode ser que eu... Georgina compartiu unha foto con anel gigante e a man de Cristiano. Sí. E esa é a foto que está compartindo a xente. Sí. Ti mirache ben
que non sea un sorteo de Instagram e que os que comparten poden ir á boda, ao mellor, que se estaban sorteando Georgina. Hostia, pois si, eso avisadme que o comparto tamén, joder. Claro, é que ao mellor hai sorteo e entre los que compartáis e nos sigáis a los dos, vamos a sortear un ir á boda. Pero que ver, ten sentido del juego a clase, o sea, eu non sei se aquí dixen el juego vez que eu son fanática de David Beckham. Igual non dixen nunca, eu son fanática de David Beckham. Bueno, pois é como se ora David Beckham sube unha foto do seu aniversario cos seus fillos e ca súa señora e eu no meu Instagram comparto a puta foto de David Beckham no seu aniversario cos seus fillos e a súa señora. E subirá a xente di, esta señora ou está en cucú ou empezou a drogarse. É de poucas... A que cojones ven eso? É poucas se teu irmán e non por nada. Claro, é como... Isto é ti ali, joder. Vas a estar ali, pero que máis, da conoces a estas personas? O sea, é unha cousa que me ten loca. 2 millóns de persoas compartiron a puta foto. 2 millóns de persoas. Que 2 millóns de persoas dixeran ou compartir a foto de que Cristiano Ronaldo e Georgina se van casar. O sea... Creo que xa sei o que Pero pasa. ti entendes? É como se diste, hai un veterinario en Valladolid, que veterinario? E vai casar. O sea, na vida real sería así, non? Vai casar o puto veterinario de Valladolid, e ti colles e vas andar teu veciño, Paco, vai casar o veterinario de Valladolid, me cago en Dios, por fin vuelvo a creer en el amor. Ti fas eso? Ti fas eso? Ti vas á charcutería e non casa o veterinario de Valladolid, pero usted conoce de nada. Pero din que é un veterinario espectacular. E vai casar, sí, señor, maravilla. Que me manden a invitación, que fotocopio e que poño anda os busóns de toda a aldea. Ten sentido eso? Ten sentido? Non. Pois en Instagram é o mesmo. Non ten sentido. Creo que partes dun error. Tens que botar a matemática non falla. A ver, porque eu creo que sei que é o que está pasando con eses 2 millóns de persoas. A matemática non falla, pode fallar un R5. A ver, di a túa teoría. Pero a matemática Non, di a ti. Non. Di a ti. Vamos a ver. Cantas millóns de persoas hai no mundo? Habería que contalas, levaríame moitísimo tempo. Xa as conto eu. 8.000 millóns de persoas. 8.000 millóns? Sí. Carallo. Logo compartiron poucas as fotos. Entonces, no paro pode haber 12 millóns ou así. Dentro dos que están no paro, quer dicir que están sin traballar, están os influencers. Cantos millóns de influencers hai? Ahora mesmo. 4 ou 5. Quen está compartindo eso? Os propios influencers para conseguir eles likes, porque viven deso. Entonces, cantas persoas compartiron o de Georgina e Cristiano? Eu vi persoas que non son influencers que compartiron. Bueno, que son influencers de espírito. É que tampouco quero porque falar. influencer é canjare. Non, os seguidores non che marcan se eres influencer, No. Lucas Pérez é influencer, por moitos seguidores que teña. De la vida. E ao mellor o meu veciño que ten 100 A mí seguidores... influeme cosas que a mí non contar, pero... Bueno, di a túa teoría. A miña teoría é que está pasando unha cousa que é moi feo. É que non se pode facer. Que é que estamos compartindo a foto de que Georgina máis o portugués van casar para dicirlle ao que tedes ao lado ou a que tedes ao lado, ves, uns casan e outros non. Ah! Eso! Que feo! Está moi feo. Que feo! Está moi feo. En plan, ves ese anel que mide como a nosa cociña? Unhas teñen ese anel e outras non temos. Eso está moi feo. Ostras! Eso está... Están metendo presión con Cristiano Ronaldo. Sí. Ostras! E iso é moi... Porque agora iso pode vir de volta. Porque elas ao mellor comparten o anillo de Georgina, en plan, ela ten iso e eu non teño nada. E eles ao mellor suben o culo de Georgina, en plan, a ver cando se pasan pilitas a mí. Mira que pode ir polos dos lados eso, Hai un influencer dá e un influencer quita. Ti crees que a xente está utilizando Instagram para mandar mensajes e ser pasivo-agresivos? Non creo que se... Mira que nas políticas de uso de Instagram ponche tes que ser pasivo-agresivo e utilizar esta rede para mandar mensajes. Que vergoza. A xente está facendo eso, Sí. Madre mía. Eu vi unha cousa, é que agora que non me acordo quen foi, creo que foi unha cuenta que se chama Sociología. Sí. Que puxo esa Moi ben o de dar créditos, non fajas como as Sí. televisións que non lle dan créditos a nadie. E puxo a foto do casamento.
E unha influencer fixo o seguinte. Vou contarte. No, sí, esa foi que eu non heavy. sei, que eu O sea, non sei. pasa que non quero dar nombres por si me equivoco. Creo Natalia Osorno pode ser. É que eu non conozco, non sei. Bueno, Creo é que sí, igual. que es. Hai unha influencer isto que dixen de que hai xente que lle comenta a Georgina máis ao portugués como se foran amigos, púxolle de comentario, she said yes. Ella dijo sí. Ella dixo sí, que aunque poñen todo o mundo cando se vai casar, she said yes. Bueno, non hai outra frase. É como aquí pasándolo mal cando paso unha foto da playa. Bueno, pois o mesmo. E a tipa puxo a influencer esta, non sei onde, hostia, é española, puxo ese comentario e alguén lle puxo, unha persona anónima puxolle she said su. Pois non vai a tía e paga ese comentario de novo como que o inventou ela. É toma polo go. E aparte, joder, ten un montón de likes, os dous comentarios teñen un montón de likes, entón salenche dos primeiros. Pareceulle que era pareceulle normal normal. roubarlle as cousas aos demais. Eu non conozco a ninguén que faga eso. Entón, non lle roube desos chistes á xente. Bueno, en fin, que máis? Había que traer máis cousas. Eu, por min, eu teño máis cousas, pero deixámolas para outro día, porque estou sudando como un porco. Que aquí fai un calor criminal, estas camisetas de fútbol, eu normal que Juti non correra, porque con isto sudas un montón. Bueno, pois deixámoslo para outro día. Imos facer outro programa, porque temos un montón de cousas preparadas. Más pronto que tarde, dixo non era. Molaba que dixera máis tarde que pronto. Que pasa? Ya estamos levantando a mão antes de despedir o programa. Oye, que fai moita calor. Entón, nada, vémonos outro día, gracias por estar aí. Hasta logo, chausillis. Me ibas a decir espectáculo. Espectáculo, que este programa foi un espectáculo.